É a hora da soberania popular no sentido cristiano da palavra. É a hora da reconquista dos direitos e das liberdades cívicas e políticas efectivas. É a hora de unha nova crea democrática con este regime putrefacto e con un sistema aberrante e homicida que leva camiño da cor por a esfera e pola mesma coexistencia do propio planeta. É a hora da rebelión cívica como motor da emancipación dos individuos, as clases e os povos separados. É a hora da asunción dos principios e a práctica dos valores republicanos. É a hora da lealdade ao común cidadano e non da obediencia ás organizacións, mesmo as organizacións das que formemos parte, se resultar imposible ser leal aos cidadanos, sendo obedientes ás directrices das organizacións. Con estes principios, con ese proxecto, nese combate,